Vamos. Eso da cabeza non para, que todo o mundo me di pola calle. A cabeza non para. Efectivamente, a cabeza non para. E nos pola semana estuvemos traballando, dándolle a cabeza un día, e ocurreusenos de facer unha gamberrada. Unha cámara oculta, non? Que sempre dís tú que te ríes, porque sempre a este país justo lle ríese do que lle fan os demás. Cando cae na casa, non. Pero cando cae fora, verdad? Cando coñen... Collimos a un piloto de rallies, profesionales. Podemos ver as imaxes de como o fixemos, non? Vemos as imaxes de como collemos a un piloto de rallies profesional, que se chama un amigo noso, que se chama Luís Penido. Aí o vemos chegando aí ao noso estudio. Isto fixámoslo durante a semana. Este é Luís Penido, que é un campeón de campeón galego de rallies, ganou varias veces o campeonato de montaña, o campeonato galego, o sea, un corredor profesional de rallies, non? Que fixemos? Maquillámolo, transformámolo, de tal maneira que naide o puidera recoñecer. E puñémolo moito máis maior. Aí está, como unha persona maior, en pinta de imbécil, e con gafas. Aí está. Bien. Que fixemos? Que collera un coche e se dirixira hacia a zona exterior, a zona circunvalación de Santiago, e coller a unha persoa que estivera facendo dedo, aí o temos, a primeira víctima, un chaval que puña un cartel que iba para Lugo, un estudiante, está a primeira víctima, non sabe a que lle espera, e metelo no coche. Meu pobre, porque claro, ele non sabía nada, estaban as cámaras agachadas dentro do coche, aí vemos como lle para Luís Penido. Vas para Vigo, non? Non, non, para Lugo. Para Lugo. Aí lle di. Isto grabámoslo nos ca cámara. O chaval métese no coche. Para aí. Aí. Ten a primeira víctima metida no coche. Chaval, un chaval que está facendo dedo, que iría ao pobre vai pa Lugo, paso a casa de fin de semana. E, uff, mi madre querida. Pobre chaval. Vemos o que lle fixo Luís Penido a este pobre chavalinho. Vemos. Mira, vamos a facer unha cousa, se non te importa. Vamos a coller aquí un atallo. E vamos a ir por aquí e vamos a chegar moitísimo. Vale? Vale. Estou cho atallo. Este atallo non sabía eu, é bello, macho. Isto é unha broma para Land Rover, homi. Isto é unha broma para Land Rover. O carallo. Que poder, si. Veña, gracias. Meu pobre chaval, desde aquí mandamos un abrazo moi grande e tamén darlle as gracias a Luís Penido, que sempre colabora con nós, e darlle gracias tamén a Guardia Civil, que nos axudou para poder cerrar os tramos, e porque eso estaba todo completamente cerrado, senón podía salche calquera vaca e faz chuletas dela. Como iba ese home?